donde había teas de arañas, gaiolas, fantasmas, esqueletos. A Urraca gustáballe subir á torre para saltar coa súa vasoira e poder atrapar sapos, arañas, esqueletos, ollos de serpe e demais ingredientes das súas pócemas máxicas. Un día, a bruxa voou a Tribes en busca dunha gran cabaza para unha pócema moi especial que estaba preparando. Os nenos e nenas de 4 anos vírona e axudaron a roubar a mellor cabaza de todas as hortas. Por axudar a bruxa, unha maldición caeu sobre eles. Convertiríanse cada noite de Samaín en terribles cabazas condenadas a escapar de Urraca, que os quería levar á súa mansión e utilizalos nas súas pócemas máxicas. E colorín colorado.